primeiro analizar analizarei cal é a, a, situación ou a situación nestes últimos dous anos e despois ver cales son un pouco as novedades legislativas que se nos están preparando, non? Que son basicamente dúas, a reforma do Código Penal que está nestes momentos no, no Congreso e máis a Lei de Seguridade de Cidadá que é complementaria desa reforma, é dicir, non podemos ver a unha unha sin a outra, dado que ambas eh conxuntamente, eu creo que van a conformar un corpo legislativo que eh, está plenamente indicado para a represión da da protesta social, non? é un pouco a a idea. Van a vamos a ver que son dous eixos fundamentalmente, non os que van a, a permitirnos decir que si se está criminalizando o que se pretende criminalizar a proposta social. Unha é a, bueno, a dotar de maior protección e tamén de maior arbitrariedade no seu funcionamento aos forzos e corpos de seguridade do Estado eh, que podan actuar, digamos, máis impunemente do que, do que actúan e con máis posibilidades de, de reprimir determinadas manifestacións de descontento social, por unha banda e por outra banda directamente con unha, eh, bueno, unha, unha penalización e eh, unha criminalización de determinados actos que ata agora non son eh, puníveis, ben sexa acudindo ao Código Penal, mesmo con penas de cárcere, e, por outro lado, deixando tamén un amplo espazo de, de actuación á administración, é dicir, a, ao goberno, eh, a través dos delegados de do goberno e dos subdelegados do goberno, para eh, reprimir, non pola vía penal, si por non pola vía sancionadora, outra serie de, de comportamentos que, bueno, podemos pensar que esa vía sancionadora é menos represiva que a penal, pero na realidade o que vamos a ter é que comportamentos que até agora eh, o Código Penal eh, castigaba con penas de multa pues, relativamente eh, suaves son eh, ascendidos eh? ou por, por un lado rebaixados a categoría de infracción administrativa pero por outro lado a cuantía das multas eh, absolutamente desproporcionada, chegando en algún caso veremos mesmo 600.000 euros eh, por determinados comportamentos eh, de protesta social e isto si sin a posibilidade de eh, pasar por un proceso penal coas garantías que en principio isto ten para as persoas imputadas, sino meramente coa declaración ou coa denuncia da Policía Nacional ou da Guarda Civil ou de, da Forzas e Corpo de Seguridade do Estado, eh a través desta declaración que vamos a ver ten un valor especial, especialmente probatorio, ten unha presunción de veracidade non na vía administrativa aquilo que que a policía reflicte na súa denuncia, E isto, unha vez imposta esta sanción, a única eh, posibilidade de, de actuar contra ela é a través do recurso a vía contenciosa administrativa que non é eh, gratuita como a penal, eh, donde é o, o sancionado o que ten que atacar unha resolución que xa está aí, por tanto, demostrar Por hasta punto a súa inocencia e tendo en conta que, sobre todo para as infraccións leves isto va ser a ser antieconómico a maioría das veces porque, bueno, coa lei de tasas judiciais o acceso a subsidición contencioso-administrativa pois incluso para os casos de multas máis leves, entre 100 e 1000 euros xa, eh, son 200 euros es decir, 200 euros para poder recurrir esa multa, no? co cal, bueno, pois pues temos este este un pouco panorama o panorama xeral ¿eh? panorama xeral que responde a un aumento da conflictividade social nos últimos dous anos, no? a ninguén... O, dous, tres anos. No? A ninguén se lle escapa que, evidentemente, a crise está motivando un aumento da, do descontento social e isto se basa eh, nas protestas, eh, nun aumento das protestas que todos podemos ver. No? Como un dato, por exemplo, no ano 2012, Eh, houbo o doble de manifestacións que no ano 2011 en todo o Estado español, non? unhas 36.000 manifestacións. Isto eh? no ano 2011, si seguramente non teño os datos 2012-2013, seguramente eh, sería eh, en progresión durante estes, tempos. Como ten respondido durante estes anos a, as forzas e corpos de Seguridade do Estado e ao goberno a, a este tipo a este descontento social? Bueno, de dúas formas. ¿no? Por un lado, cunha represión, por así decirlo, máis obvia, non a represión da violencia. ¿no? Bueno, eu creo que todos temos en mente non diversas pues, cargas policiais, actuacións desproporcionadas da policía, que en ningún caso son se poden considerar pues, meros desmans, sino que unha estrategia evidentemente pensada dende o goberno para bueno, eh, criminalizar, por un un lado a protesta social e por outro lado eh, evitar non que as eh, bueno, as persoas pois pues, con menos compromiso tal vez ou bueno, con digamos unha Eh, bueno, más susceptibles de ser eh, asustadas, por así decirlo pues renuncien a participar en este tipo de, de protestas, ¿no? podemos pensar por exemplo en Madrid, na protesta de rodear o Congreso, como ¿no? a que lo acabou como acabou, incluso co utilización de asentes infiltrados, creo que todos lembramos ¿no? el Soy Compañero, ¿no? este de da televisión, verdade, bueno, vendo como esto, e isto queda reflexado por exemplo nos presupostos xeais do Estado no, no ano 2013 Os presupostos sexeis do estado incluíron un gasto de 3,26 millóns de euros en material antidisturbios, que supón un 1780% de aumento respecto ao ano anterior, o ano 2012. Non, por tanto, en fin, temos medidas de austeridade, pero non en todo, polo que parece, non? En algunhas cousas máis e en outras menos. Eh, por tanto, por un lado temos esta este uso, non, do da violencia policial directamente para que se faga visible, non? para evitar, por lo tanto, que eh, en determinadas actuacións que se vayan máis al lado que consinten os, o goberno, pues van a estar, eh, por así decirlo, duramente reprimidas. Pero temos, por outro lado, unha eh, coercividade de máis baixa intensidade, que non é tan evidente, pero que eh, igualmente a medio e longo prazo ten efectos bastante, em, por así decirlo, desincentivadores da protesta social, no? como poden ser as identificacións, como poden ser eh, as sancións administrativas, como poden ser pues, diversas ordenanzas municipais que baixo o, um, a excusa non? de pues, a limpeza, a orde, etc., directamente van a atacar determinadas formas de, de protesta social, etc. Digamos que é eh, unha especie de represión suave que está sendo unha das, para min, das mm, dos notas, non, da política eh represora do do actual goberno e que evidentemente vamos a ver que vai a ter a súa continuidade coa lei de de seguridade cidadán, non? Porque por un lado, eh estas medidas mm, se aplican non ao colectivo normalmente, senón ao individuo co cal produce un, un efecto desagregador, é dicir, bueno, un participa na manifestación rodeado dos seus compañeiros e compañeiras, pero recibe a sanción tres meses despois son a súa casa. Non? E, e é difícil, sobre todo, bueno, en momentos sociais máis organizados, como pode ser o sindical, bueno, se si hai ese elemento non de, de cohesión que a, a afiliación, Pero noutros momentos sociais, nos momentos sociais de novo cuño, desde logo esta desagregación é máis importante do que, pois, pues, poñamos o exemplo do 15M, por exemplo, non existe esta organización, eh, por así decirlo, estable que leva a, a bueno, a levar efectivamente a, a individualizar e a desagregar o, o problema, non? E por outro lado, esta práctica é, por así decirlo, invisible. Certe, bueno, pues a manifestación que é reprimida duramente pola policía, me vista pola televisión, pode provocar incluso a reacción, non de parte da ciudadanía que decide sumarse a esa a esa um, protesta por precisamente eh, como reacción frente á a, a represión das forzas de corpo de seguridade, pero realmente a sanción económica é invisible, Cier, non ten maior repercusión fora do ámbito de quen de quen a recibe, non? E é evidentemente disuasora, non? Ben, eh, como os decía, eh, eh en certos supostos se utilizan ordenanzas municipais incluso para eh, reprimir a ou para prohibir a protesta social. Imaginemos eh, todo o tema, por exemplo, do do 15M, non? Como eh se convertiu a protesta, unha protesta social de un contido eh político importante, en eh, un problema de orde pública e nun problema de incluso de comercio, verdade, pensemos no no tema de Madrid, da Porta do Sol, como o gran problema que se alegaba por parte das das administracións e do goberno era, pois pues, o problema que se a imaxe que se causaba ao turismo, eh, o problema era a aos comercios, ¿no? a actividade dos comerciantes, e era un problema tamén de salubridade, ¿no? Eh, lembremos, por exemplo, en Barcelona, ¿no? como en Barcelona se reprime a acampada da Praza de Cataluña alegando precisamente a insalubridade daquela campaña e como vai so excusa da limpeza, eh, eso provocou o desaloso violento da da Praza de de Cataluña, ¿no? Eh, e este tipo de ordenanzas onde, pues, Barcelona é, é por así decirlo punta non de lanza se veñen repetindo en, en outra serie de cidades ao longo de todo de todo o estado non por lo tanto eh, digamos que eh, eh, se utiliza non como excusa esto pois, pues, os ruidos pois, pues, a, ¿eh? a, a suciedade etc ¿Mm? ben en segundo lugar eh, outra outro elemento que se está utilizando e que veremos que tamén a lei de seguridade de cidadán bueno, todo isto veremos bueno, collo porque xa sei que me vou a pasar do, do tempo Can eh, que momento eu aviso Xa me cortas, bueno, para, para ir adaptándome eh, Por exemplo, todo o tema da eh, autorización das manifestacións non Este é un tema bastante polémico Porque, en principio, nin a Constitución Nin a lei orgánica que regula o dereito de manifestación Exixen o permiso non das autoridades para manifestarse non? pero a través da, da, da comunicación previa se está convertindo esta necesidade de comunicación previa nunha verdadeira necesidade de autorización por parte das autoridades das manifestacións non? e isto veremos que, por exemplo, na lei de seguridade de cidadá que se está, eh, bueno, que está en estes momentos en, en proxecto pois é eh, especialmente visible dado que se va a, a castigar con pena de multa a todas aquelas persoas que participen nunha manifestación ou nunha concentración que non está autor que non está comunicada, eh? Por tanto, a mera participación nunha manifestación que non está comunicada se convirte nunha infracción administrativa con unha pena eh con unha multa bastante cuantiosa, como despois veremos. E por outro lado, a mera eh organización deste de tipo ou organización entendido como desde aquel que manda un un SMS ou un WhatsApp eh co eh, coa convocatoria, eh se convierte tamén en en sanción. Pero incluso, eh en aquelas eh manifestacións que están comunicadas, eh saírse do itinerario previsto pero non globalmente, sino incluso en grupos reducidos, tamén se va a considerar unha infracción administrativa. Non? Por tanto, vemos que eh, existe unha, un medo, non? por así decirlo, por parte do Estado, a que se descontrole non a protesta social. Non? Por tanto, esta sería un pouco a, a idea. Non? Eh, outro, outro sistema eh? Outro sistema é o das identificacións masivas non? En principio, a, a acudindo á actual lei de seguridade de cidadán A policía pode eh, in, identificar a calquera persoa Sempre cando pense que pode estar en cometendo un delito ou unha infracción administrativa Ben, o certo é que esta potestade que a Lei de Seguridade de Ciudad otorga aos, a, a policía se está convertindo tamén nun medio de represión a través, bueno, pois pues, a identificación masiva de persoas que acuden a manifestacións a reunións, etcétera, non? Que ten un efecto desincentivador, evidentemente porque despois eh, estas identificacións se utilizan para algo que en teoría non se poderia utilizar que é a creación de ficheiros e de bases de datos de, eh, bueno, de de xente que protesta, non de activistas sociais. Cero que é algo que en teoría non existe, pero a práctica está demostrando que si sí existe. Como, por exemplo, bueno, eh, por exemplo, o Sindicato Andaluz de Traballadores está denunciando unha outra vez que moitos dos seus afiliados reciben eh, sancións eh, administrativas por participar en concentracións nas que non estaban como pode ser isto? Isto é porque evidentemente hai un listado de militantes neste caso do do SAT, pero seguramente o saberá de outras moitas organizacións, e Da nosa seguramente tamén, é eh, onde se eh e automáticamente se despliega esta, non? Esta esta eh, eh esta actividade, non? eh, por exemplo, no, no tema dos escraches, non? Como a, a propia policía, os propios sindicatos policiais se queixaron do requerimento que facían os seus superiores para identificar a todos aqueles que participasen en escraches, non? Cando realmente pues, é unha actividade que non está prohibida pola lei. Bueno, vamos a ver como a nova lei de seguridade de cidadá si va a prohibir os escraches, non? E va a permitir que eh, os policías eh, acordonen zonas eh, sempre cando entendan que se pode perturbar a orde pública ou se pode perturbar a paz pública nun concepto absolutamente indeterminado do que é orde pública, do que é seguridade de cidadán que sempre vai quedar, como os decía ao principio un pouco a interpretación do, da propia autoridade policial eh? nin sequera aquí, en fin, estamos expulsando a que son, en principio, os garantes da, dos delitos das persoas, que son os suices de toda esta cuestión, no? primeiro se toman as decisións se dan, se poñen as multas eh? e finalmente se vai a, a, a facer a, eh, se va a impoñer a sanción ben bueno, este é un pouco a, a situación que temos non? En, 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 por dar datos non de, de represión dice hai datos de que polo menos eh, 500 militantes do 15M en Madrid foron multados durante o primeiro ano de vida do movimento isto supón eh hasta 217.000 euros de multa, E ¿no? podemos pensar o que significa isto para unha organización feble, como en este caso pois pues, o 15M, eh, formada por xente precaria normalmente e por xente xoven, ¿no? Vemos isto e despois un paso máis alá vai incluso a propia eh colaboración incluso da eh da, do poder judicial non? Eh, Ainda que en moitos casos o poder judicial está declarando ilegais estas actuacións Está retirando multas, etc. Ou está desimputando a persoas as que as forzas de corpo seguridad do Estado Están imputando por determinados delitos, de desordes, etc. Si é certo que hai determinados suíces e suizas que están colaborando nesta estrategia represiva non? Bueno, eu creo que Eh, en fin, eh, sendo militantes da CIGA non temos que ir moi longe, verdade, para ver estes días o que nos está pasando, pero temos os exem outros exemplos en todo o Estado, non? Especialmente paradigmático foi o, o caso deste rapaz de Vallecas, eh, Alfon, non sei se lembrades, que estivo eh, en prisión preventiva eh durante eh, uns 40-50 días aplicándolle o réxime antiterrorista, eh simplemente por portar presuntamente porque parece ser que tampouco os portaba, determinado material eh que se considera perigoso, non? Pues, eh, cócteles molotov, etc. E durante unha un, seguramente un delito que non teña aparellada nin sequera pena de prisión, con levou para este rapaz estar 50 días illado, eh, nunha prisión, ¿no? Este, por exemplo, un dos eh dos eh, dos digamos dos alternativas que hai das cuestións que están facendo. Outra é o acoso laboral, por exemplo, non? En todas estas eh, manifestacións da sanidade, eh, da educación, estamos vendo como algúns gobernos autonómicos están aplicando medidas de represión no ámbito laboral, a médicos, eh, a a profesores que están sendo despedidos, interinos que non se renova, etc. etc ¿no? Aplicando este tipo de medidas. Ou directamente, outras veces, afogando económicamente as organizacións. É ¿no? E o caso, por exemplo, pues, eh, en da que non sea unha organización especialmente reivindicativa, de Facua, por exemplo, como organización eh, de protección aos consumidores, se intenta, unha vez que empeza a molestar, eliminar ¿no? do registro de, de organizacións de protección ao consumo ou, por exemplo, eh, ao propio sindicato andaluz de traballadores ao que non se lle concede ningún tipo de subvención para a formación por exemplo, a partir de certas actividades reivindicativas poño que por aquí estamos vendo un pouco o mesmo non? aunque non se sea tal, a tal escala ou, por exemplo, a Asociación de Directores e Xerentes de Servicios Sociais, que foron especialmente críticos coas recortes da Lei de Dependencia, tamén foi directamente excluída de calquera subvención. Non Vemos como se utilizan resortes que non son puramente penais, pero que teñen un carácter, evidentemente, sancionador, incluso en da que non estén previstos así eh, pola lei. Vale, por tanto, estas son algún das, das eh, digamos, dos, do que temos non? Neste, neste momento. E que vamos a ter eh no futuro, no un pouco vamos a ir avanzando porque sabes o que xa me estou empezando a quedar sin tempo. Oh, pues, ¿no? ahí, ahí, bueno, non sei sé, como que se sei que as 12 TDs aí unha cousa e que me parecía que houbeste tamén algo de intervención. Eh, pues vamos a ver que eh, como os decía, estes dous eh estas modificacións novas teñen que ver con por un lado a criminalización de determinadas conductas no código penal, castigada con pena de cárcel, incluso veremos algunha, ata seis anos de pena de cárcel por exemplo, por ocupar un centro de traballo, eh, creo que isto ¿no? nos toca moi de perto e eh, por outro lado Extraendo certas conductas do Código Penal, o que en principio poderíamos pensar, bueno, é positivo, hai cousas que antes eran falta ou delito e ora xa non, non son, pero levando á lei de seguridade de cidadá, que a lei de seguridade de cidadá xa comparamos o proxecto, anteproxecto, é eh, un anteproxecto, por tanto, isto pode variar até que eh, até que se aproba, pero eh, o anteproxecto que temos actualmente, eh, se si o comparamos co coa lei actualmente vixente, pois pues, hai unha infracción mmm, sancionadora importante. Importante porque se aumentan o número de sancións, os supostos sanción, que son sancionáveis, por un lado, e se aumenta extraordinariamente a cuantía das multas. Repito, a Administración, a través da, da nova Lei de Seguridade de Ciudades, se se aproba tal como está, poderá impoñer multas de até 600.000 euros. Eh? Nun procedimento que non é un procedimento penal, por tanto, que non ten as garantías que ten para imputado, que se pode, segundo esta nova lei, incluso levar a espaldas do propio eh do propio cidadán, eh, que non se entera de que está sendo denunciando e de que se está tramitando un expediente sancionador contra el, ate que se fai esta sanción e que é dificilmente atacable, por lo menos no caso das das sancións máis baixas, debido a que o acceso á subvención contencioso-administrativa é caro, son, xa digo 200 euros o recurrir unha unha multa de 100, eh, e eh por outro lado lenta, non na, na subvención contencioso-administrativa non non dá unha unha resposta rápida, non? Muy ben, que temos, por tanto, no, no Código Penal? No Código Penal temos, por así decirlo, dúas, eh, dúas novidades na, na actual reforma do Código Penal que está no Congreso dos Diputados. Temos dúas novidades principais que son, por un lado, a reforma dos delitos de atentado, resistencia e desobediencia a autoridade, ¿eh? que vai a criminalizar novas formas de de resistencia, incluso a resistencia meramente pasiva, ¿m? e que aumenta a penalidade deste tipo de de actuacións, ¿eh? E por outro lado, a ampliación do delito de desordes públicos, non? No cal va dar cabida a que moitas formas de protesta, eh en canto se salgan un pouco dos límites autorizados, se convirtan en unha en unha actuación eh, delictiva, ¿m? Ben, en canto a delito de, de atentado En canto a delito de atentado Delito de atentado, hai que ter en conta que é un delito que eh, autónomo en si sí mesmo É atacar ou acometer, como digo o código Ou incluso desobede desobedecer ou resistirse ante unha orde da policía É un delito por si sí mesmo, independentemente de que despois esa actuación senere outro tipo de danos É decir, por exemplo, darlle un puñetazo en policía Dar un puñetazo en policía supón un delito de lesións Si se, lle, no sé, se rompe o nariz, por exemplo, a policía Pero ademais é un delito de atentado, co cal é, digamos, un agravante ou unha pena engadida ao que é a pena normal de que seamos, pois, un puñetazo a un compañeiro, non, por exemplo, eh? Eh, por lo tanto, estamos criminalizando unhas condutas que en outro suposto terían unha pena moi limitada, imaxesemos un empurrón. Un empurrón que non é sancionable penalmente, se si se lle dá a un policía, aí sí é sancionable. A un policía, e unha das novidades do, do Código Penal, a un garda de seguridade privado, que está actuando en colaboración coa policía. Non? Eh, digamos, novamente, eh, como estamos vendo tamén na Lei de Seguridade Privada, unha estrategia de privatización tamén da, da seguridade, non? Eh, donde se aumentan as competencias da seguridade privada, incluso podendo actuar en espazos públicos, e eh, sempre, ademais, aumentando tamén a protección penal que ten esta, estes, estas persoas. Non? Ben, eh, o tema é que, vamos a ver, que hai diversas formas de cometer un, un atentado, pero o problema é que o Código Penal non diferencia entre as circunstancias nas que se comete este atentado. É dicir, ten a mesma pena que vaya un policía paseando pola rúa e eu me acerque a él e lle pegue por detrás eh, un, un golpe, que que si este policía está intentando desalosarme violentamente ou golpeándome cunha porra nunha manifestación, eu reaccione eh, quizafándome del eh, ou dándolle unha patada. isto non ten ninguna importancia para o Código Penal, é o mesmo, é eh, unha cousa que outra. Vamos a ver que unha conducta gravada do tipo de atentado tamén, unha conducta gravada do tipo de atentado, eh, ten que ver tamén con o lanzamento de obxetos, non? Por exemplo, lanzamento de obxetos á policía. Bueno, pois pues nestes momentos, eh de acordo con isto, estaría igual de penado lanzarlle unha silla, unha pedra a un policía que lanzarlle unha granada. Decir, eh, sería a mesma pena, ¿Mm? Indep <laughs> Independentemente dos danos que se pudesen causar. Quero decir, te den conta que si despois a granada explota ¿no? e quitamos unha perna, isto si sí ten unha pena pero lanzar, por exemplo, unha pedra aínda que a policía este ali e eu lance as pedras hacia ali, é un delito de atentado agravado, con pena de até seis anos de prisión ¿eh? e ao mismo, repito que sea unha pedra, que sea unha silla, que que sea dinamita decir, non hai eh, maior eh, importancia ¿eh? O non te hai maior diferenciación vale eh, por outro lado se penaliza tamén, se criminaliza a resistencia grave eh, A resistencia grave en de que sea pasiva Por tanto, aquí entramos nun, nun aspecto de indeterminación Porque a resistencia grave con violencia grave Que é exactamente a resistencia violencia grave? Está claro que estamos nun, nun momento Que isto é eh, unha nova formulación do tipo penal Por tanto, non sabemos como se vai interpretar esta gravidade Que, que vai diferenciar a resistencia grave, pasiva grave eh, da punible da non punible, por exemplo, porque vemos que a non punible va a estar na lei de seguridade de cidade. se si un policía nunha manifestación nos dice vostede ten que marcharse e non nos marchamos, isto é unha sanción administrativa. Pero cando este policía nos pretende expulsar pola forza e nos non resistimos eh, gravemente, Pues no sabemos esto será delito claro, no sabemos dónde está a diferencia entre unha cousa e outra y por lo tanto aquí estamos abriendo un campo de arbitrariedade non parece que, por lo tanto o que estamos dando o que está dando o estado en este caso é novos instrumentos a policía para realizar estas eh, operacións de represión da protesta social non porque eh, primeiro a propia palabra do policía sempre ten ese valor engadido que no código penal ou na, no proceso penal non é así, pero na práctica si sí o é, e desde logo na lei de seguridade de cidadán xa o temos aí co cal isto, digamos, que, que é, eh, xurídicamente eh, ten esa presunción. No? Pero, ademais, e estamos dando ese poder de que, si desobedece eh, unha o policía, está incurrindo nun delito ou, como mínimo, nunha infracción eh, administrativa. No? Sin que, por outro lado, nin a Lei de Seguridade de Ciudadá, nin o Código Penal criminalicen conductas da policía, como, por exemplo, o non levar eh, visible ao número de identificación, no? que sería un dos temas que están agora candentes e que levan a que das 150 denuncias presentadas no no ano 2013 frente a policías en manifestacións solo unha eh, tivese eh, aberto un proceso penal non porque dos me refiro aos antidisturbios, porque non hai posibilidad, e os propios suíces eh, se ven incapaces. o um? meu, vale, perdón. E os propios suíces se ven incapaces para poder eh, identificar pues, os autores deste de, de tipo de, de delitos. Vale. Bueno, cando falamos de resistencia, por lo tanto, falamos de tres cousas diferentes no Código Penal. Agresión a autoridade, opoñer resistencia, di con violencia ou intimidación grave, ou simplemente opoñer resistencia grave. Bueno, non sabemos, como os decía, que esta existencia grave, ¿no? o que esta resistencia grave. Ben, tamén a lei fala, de, o Código Penal fala de utilizar violencia que poda ser potencialmente perigosa pero sin existir ningún resultado concreto, é dicir, a potencialidade perigrosa pode ser que evidentemente eu teña unha, pues, un pao na man, non? E que cando policía eh se achegue a min, eu te, xiga tendo pau na man, pero en ningún momento utilice ese pau. Non? Eso, eh, independentemente de a súa utilización ou de que eu poña en perigo concreto, é, como do lanzamento das pedras, anda que eu este lanzando as pedras a 20 metros do policía, é unha actuación potencialmente peligrosa, eh, non porque, repito, non se sirve o, o perigo real, sino o perigo potencial, eh, e, por tanto, eso sería un delito de, de atentado. ¿m? e que ademais se está coartando toda a posibilidade por parte dos suíces para que ponderen a gravidade deste tipo de situacións porque esa potencialidade perigosa implica sempre o máximo, eh, o máximo castigo Ben eh, Como os decía, o delito de resistencia tamén se, se pena sempre que esa resistencia activa con violencia ou intimidación, non? Por lo tanto, es pues eso, un un empurrón á policía, eh, un incluso un intento de fuxir onde nos zafemos, eh, da da policía que nos está agarrando, esto sería delito de de resistencia, que porque se emprega violencia, decir, simplemente por zafarse, non, dunha dunha persoa que nos está agarrando, pues estamos empregando eh, realmente unha violencia desde o punto de vista estricto, non da do Código Penal. Ben, por lo tanto, temos como efecto que se está directamente penalizando o dereito de manifestación e reunión no caso de que exista de que exista conflicto, ¿no? Y por lo tanto, eh o resultado é que ali onde as forzas e corpos de seguridade do estado exercen a forza, a reacción normal, psicolóxica normal das persoas que participan nesa manifestación pode levar consigo ademais a criminalización das súas conductas, non? Por tanto, non só so, non se evita que a policía se eh produza violentamente, senón que eh, esa produción de violencia por parte das Forza de seguridade do estado pode levar consigo incluso a reacción penal contra as persoas eh que asofre, non? Ben, isto por un lado, por outro lado temos o delito de desordes, ¿m? Claro, temos eh aquí parece que o, o legislador o que pretende é criminalizar efectivamente a protesta social, o conflicto social porque evidentemente calquera actuación e despois na lei de seguridade de Ciudadans, se ve claramente calquera actuación de manifestación de reunión, no, de protesta xenera algún tipo de inconveniente aos resto dos cidadanes. Nesto, por exemplo, a lei de seguridade de cidadá é bastante estricta é dicir, manifestarse de xeito que se impida a normal circulación dos demais pode ser unha infracción administrativa. É dicir, pero claro, é que a propia manifestación implica unha perturbación para non a circulación dos demais. Unha dos, dos supostos que se, que, mira, que se incluen na Lei de Seguridad de Ciudadá son, por exemplo, as manifestacións de vehículos. Non? Manifestacións de vehículos que provocan, por tanto, embotellamentos ou eh, cortes de tráfico. Non? Pois imaginemos pois, as protestas dos taxistas non ou as protestas contra as peaxes en, en Cataluña, por exemplo, no seu momento. Pois isto eh, daría como consecuencia a infracción dunha, por lo tanto, a comisión dunha infracción administrativa e a pena de multa eh como os digo que poden ser bastante cuantiosas no no seu momento. Ben, en canto ao delito de desordes públicos. Ben, o delito de desordes públicos temos que tamén se produce unha unha inflación, Por así dicilo do eh eh, da, do, do que era hasta ahora penado non Por exemplo, o delito de desordes públicos Hasta ahora se requería que fose unha actuación grupal Unha actuación colectiva non Que provocase estes desordes O novo Código Penal Ou a reforma do Código Penal Prevé introducir a actuación individual amparándose no grupo É dicir, polo tanto, unha persoa soa no medio de unha manifestación que decide, eh, pues, non sei, golpear un caixeiro automático, estaría cometendo un, delito de desordes públicos. Repito, de repito de desordes públicos que pasa o mismo que co atentado. Ademais, do dano que cause no caixeiro. se o dano que cause no caixeiro un delito de danos, estaría cometendo dous delitos pola mesma acción, o delito de sordes públicos e o delito de danos. O cal, pois pues, desde o punto de vista do que chamamos os juristas, o non bis in idem, ¿no? prohibición de castigar dúas veces pola mesma acción, tamén sería eh, bastante eh, dubidoso. ¿Mm? Ademais, se amplía o tipo delictivo no sentido de que non é preciso para imputar este tipo de delitos que se produza ningún resultado dañoso, sino que poda amenazar eh, ou alterar a paz pública. Novamente, un concepto xurídico determinado que é a paz pública, como se altera e, sobre todo, que pasamos do acto á potencia. É dicir, xa non é necesario actuacións que lesionen activamente a paz pública, senón que, ademais, eh, poden ser eh, accións que sean potencialmente Eh, molestas ou potencialmente perturbadoras da, da paz pública. Eh, outro, outro tipo que se inclúe, que, que tamén va a ser bastante conflictivo, é eh, o de... Vamos a ver, non é solo cometer actos de desordes públicos, sinón incitar a comisión de actos de desordes públicos ou reforzar a decisión de cometer delitos contra a orde público. Bueno, que é isto de reforzar eh, a decisión? Pois pues non se sabe moi ben, porque isto é unha nova formulación que non está hasta ahora en ningún lado do Código Penal. Non é unha incitación, evidentemente, porque a incitación supón crear noutro un, eh, unha intención que antes non existía, sinon simplemente pues non sei sé, animar ou aplaudir supoño que será non o que o que se refire e evidentemente é cor, corta desde logo o, o dereito á liberdade de expresión en canto se poda entender que determinados chamamentos a manifestarse ou a actuar etcétera por exemplo non podemos deixar pasar isto temos que ser firmes e contundentes na nosa resposta pois isto podría ser un delito de se si despois se producen desordes públicos, podría ser un delito, de, de de reforzamento dos dos desordes públicos, Ben, sin necesidade evidentemente de que eh a persoa que of, que o teña intención directa de provocar estes estes desordes, non? O artigo 559 castiga tamén a distribución ou difusión pública a través de calquera medio de mensaxes ou consignas que inciten a comisión ou que sirvan para reforzar a decisión de levar a cabo o delito agravado. Por lo tanto, eh, a difusión pública, retuitear, eh, compartir en Facebook determinada mensaxe, este tipo de cuestións tamén entrarían dentro do do suposto delictivo. Vale, por lo tanto, estaríamos falando de eh, este tipo de de modalidades. Despois, os desórdes públicos se agravan ten unha pena agravada que está aí a de seis anos de prisión en determinados supostos. Por exemplo, portar armas ou setos perigosos sin necesidade de uso ou exhibición. É dicir, se si un golpea un contenedor ou unha señal de tráfico levando unha navalla no bolsillo, estaría na conducta agravada. Vale? Ou algo que é pouco común, verdade? As manifestacións como pode ser un pau cunha bandeira. É unha arma potencialmente perigosa. Bueno, pois pues, se si un se dedica a... Eh, destrozar un contenedor eh, ao mesmo tempo que porta unha bandeira podría estar cometendo este tipo agravada ata seis anos de prisión, repito ¿Mm? Dice, que o acto si, sí, si, sí, esto é terrible, xa, xa o sei eh? que o acto sexa potencialmente perigoso A potencialidade perigosa non implica, novamente, o sea, non volvemos a estes conceptos de potencialidade, de que poda ser. Non? Ben, queimar un contenedor, queimar un contenedor, ainda que o único resultado sea ter que o contenedor arde é potencialmente perigoso. Por qué? Porque home, potencialmente pode expandirse este lume aos coches que están aparcados perto, etc. etc. Por tanto, novamente, tipo agravado, eh? seis anos. Ou tipo agravado que evidentemente vai a incidir en no dereito de manifestación e de reunión Que se leven a cabo estes feitos nunha manifestación ou reunión numerosa ou con ocasión da mesma Claro, e onde se van a levar, senón? Claro, eh? se si os desordes públicos implican Claro, se poden levar a cabo Cando un vai a ver o Celta Si, sí, isto é unha posibilidade eh? Pero o normal é que estes actos se leven a cabo nunha manifestación Pois hai unha criminalización da manifestación con, en, No sentido de que o exercicio dun dereito fundamental eh? Non é un atenuante ou nisiquera irrelevante Senón que é un agravante da situación Non, Xo non sei se vos, se si vos percatades non? Ou tamén é agravante que neses actos exista pillase É dicir, pois eh, se si se aproveita eh, ademais do, digamos, do delito que se comete de furto, de roubo, do que sexa hai un delito de desordes públicos agravado eh, se si se comete pillase bueno, pois, pues, por exemplo, todas estas eh, actuacións no? de, de requisar eh, comida en supermercados etc. para despois repartila non A, as persoas que o necesitan sería un delito, podería ademais do, do furto que puesto pouco levar ou roubo incluso non con forza nas cousas ou nas persoas, podría levar ademais unha eh, delito de, ordes, de desordes públicos eh, agravado. E ademais, outro, outro agravamento é a condición de funcionario ou autoridade da persoa que o comete. Por tanto, estamos aquí penalizando a protesta dos empregados públicos, evidentemente. Non? Protesta de médicos, protesta de policías, protesta de bombeiros eh, etcétera, Profesores incluso, profesoras, ¿no? Eh, por tanto, vemos que isto por exemplo, ademais, se reforza na Lei de Seguridade de Cidadá, porque a pesar de que non exista ningún tipo de sorde público, na Lei de Seguridade de Cidadá proíbe a... Eh, o, a participación en reunións e manifestacións portando distintivos oficiais. Por exemplo, bombeiros que protestan vestidos de bombeiro. Eh? Ou médicos que protestan vestidos de médico. Eh? Coa, digamos, coa bata dos ergas. Isto eh? tamén sería proibido pola, non polo Código Penal, senón pola Lei de Seguridade eh, Cidadán. Ben, un... Eh, Un novo tipo de delictivo que a mí me parece especialmente problemático é o da eh, alteración da orden e estalcimentos tanto públicos como privados Cir, se estende o concepto de paz social non a vía pública sinón a locales ou oficinas aínda que estén abertos ao público e de acordo coa perturbación eh, percibida por parte do titular dese local por tanto, protestas sindicais dentro de empresas estarían, eh, digamos, sempre que alteren a orden, claro, como non van a alterar a orden eh? Sería un delito de desordes. Eh as preferentes, non persoas que van a acampar dentro dunha eh dunha sucursal bancaria. Estarían cometendo un delito de desordes, pero que incluso se nos poñemos moi finos, eh, esa protesta consistente en levar unha bolsa de billetes de céntimo, verdade? E eh, colectivamente, eh? E provocar unha, claro, unha disrupción no funcionamento normal da oficina bancaria podería entenderse como un delito de desordes públicos. ¿no? Por tanto, e isto todo, xa digo, castigado con penas de cárcel. ¿eh? Castigado con penas de cárcel. ¿eh? Ben, todo isto sempre que se invada un local público ou privado ou privado sin permiso do seu titular e provocando unha eh, disrupción no normal funcionamento, unha perturbación relevante no normal funcionamento. Claro, eh? Como non va a provocar un piquete de folga dentro dunha empresa, unha perturbación relevante do funcionamento da empresa. Claro, pero que deso vai o dereito a folga, non? Eh, bueno, pois pues isto un pouco... Eh. Outro novo delito que se introduce no Código Penal. A interrupción do funcionamento dos servicios públicos. Polo tanto, hai determinadas eh determinadas eh, infraestructuras e servizos, servizos de transporte público, maior eh, medida, que a mera interrupción do seu transporte, incluso, a, do perdón, do seu funcionamento, incluso, aínda que non sexa con violencia, é tamén considerado delictivo, non? Por lo tanto, pues, a, a, imaginemos que se eh, pet, se pon vaselina nas o nas nas chaves dos buses urbanos para evitar que o día de folga este salga o silicona, perdón, non se... No, con vaselina entraría mellor, eh? Silicona. Ben. Si, sí, non, no, entraría mellor, non? Perdón, silicona. Queda visto que non ofixen fixen moito, eu este. No. Vale, e isto estendido a calquera transporte público, urbano, interurbano, autobús, metro, tranvía, etc. Etcétera, etcétera. Ben, isto En canto ao Código Penal Parece evidente que temos, polo tanto, estas dúas eh, cuestións non? Por un lado, eh, criminalización da protesta social Aumento das posibilidades de actuación que teñen as forzas e corpos de seguridade do Estado Incluso de xeito arbitrario Si isto levamos a Lei de Seguridade de Ciudadá E, e xa vou acabar e vos vou a poñer un, un par de exemplos sobre o que nos di a Lei de Seguridade de Ciudadá O que temos é eh, que hai unha restricción do exercicio dos deitos fundamentais máis alá do, do necesario ou do, ou do proporcional, non? E incluso as propias, eh, as propias sancións, non? Eh, teño por aquí eh, unha comparativa sobre... Eh, a ver se a topo porque está bastante interesante... Mm, sobre o, as multas, por exemplo, que lle poden caer a, a Jaume Matas, non? Polo, polos delitos de prevaricación, cohecho, bueno, todos estes delitos de corrupción pública, E a súa desproporción, por exemplo, con, bueno, non sei onde o teño, con respecto ao que eh, ao que lle podría caer a un mero traballador por pues, infringir algunha das, das normas da Lei de Seguridade de Cidadá, Non? Por exemplo, eh, eu creo que a muller de Matas poderia, o, o propio Matas está condenando unha multa de 9.000 euros eh, por certos delitos de corrupción política, etc. Tal, cando a participación nunha manifestación non autorizada podría conlevar a unha multa de 30.000 euros. Non? Independentemente da posibilidad ou da, da capacidade económica que teña o cidadán. É dicir, así como por eso vos decía antes que a despenalización destas de conductas non necesariamente positivas en este caso bastante negativa porque o Código Penal, por exemplo, obriga a fixar as multas en función da capacidade económica da persoa que ten que pagar a multa pero na Lei de Seguridade de Cidadán ao contrario do que pasaba ata agora, se prescinde totalmente disto. entonces por unha disrupción do, da paz pública provocada por, por unha persoa con posibilidades económicas, é igual eh, a efectos sancionadores que por unha persoa que ten poucas posibilidades económicas. Evidentemente, isto, eh, como vos decía ao principio, forma parte desa de estrategia de criminalización e, eh, por tanto, e de afogamento da protesta social a través de imposición de sancións que, ao final, pues, son impagáveis. E... ¿no? Eh, bueno, xa vos fun comentando así algunha das, das cuestións no? que ten esta lei de, de seguridade de cidadá eh, eh, por exemplo, cuestións que se, que se penalizan na lei de, de seguridade de cidadá eh, a, a negativa a entregar o DNI unha vez que este requerido polos forzas e corpos de seguridade do Estado non? este é a negativa que xa non se requira ademais por parte das forzas e corpos de seguridade do Estado que se justifique o porqué se está pedindo esa identificación a mera negativa a entregarlo eh, forma parte da desobediencia ainda que non eh, eh se produza convivencia e é unha sanción eh, administrativa ¿no? Ben, eu creo que non sei sé si se estamos aí en tempo eu creo que máis ou menos podemos ter non un panorama do que nos do, do que nos están do que nos están preparando non do que nos están preparando eh, e desde des logo bueno a infracción das as, as novas faltas bueno vos dou algunha algún exemplo non algún exemplo pero por exemplo As autoridades policiais poden prohibir a celebración dun espectáculo público si este é potencialmente perigoso para a paz pública ou para a seguridade cidadana. Normalmente temos conceptos jurídicos indeterminados. Por exemplo, a celebración dun concerto reivindicativo Eh, ser perfectamente eh, se podría ser potencialmente perigoso bueno eh, no hay más que ver pues o que pasó por ejemplo en riazor este este fin de semana ¿no? como se desplega por parte de, de unas act activistas una pancarta a favor de aborto y esta pancarta es retirada En virtude de que? A mí non se me alcanza en virtude de que? Porque non hai nada na lei que permita retirar isto. É un exercicio de liberdade de expresión porque pode ser potencialmente perigoso. Potencialmente perigoso, por que? Porque entendemos que pode haber uns energúmenos pro vida que empecen a repartir leches aos que colocan a pancarta. Esa é a, a potencialidade perigosa. Entonces por eso non podemos exhibir nada, exhibir unha bandeira do deportivo tamén pode provocar, non? Que un do Sporting de Gijón me pegue unha paliza, é es eso non é, non? Pois pues temos este tipo de de ¿no? Por tanto, e se permite ás autoridades prohibir este tipo de de comportamentos, se sanciona, por exemplo, tamén que isto tamén eh de como falta moi grave, ata 600.000 euros, a participación en manifestacións de carácter coactivo durante o día de reflexión dunas eleccións. Non sei sé si se vos soa, ¿no? De que estamos falando. Vale, por tanto, esa é unha, unha falta moi grave eh? Segundo, se sanciona a retirada de dispositivos policiais de acordonamento decir, pois separar unha valla eh? que, que puso ali a policía Eso é unha sanción administrativa Eh, que máis? Bueno, os escraches eh? Aquelas manifestacións que, que poden ser potencialmente eh, perigosas Para alterar a paz pública pode, A policía pode acordonar é eh, zonas onde non se pode entrar e entrar nas zonas evidentemente provoca a sanción eh administrativa, mm. Mm a difusión, non de este tipo de de manifestacións que non están que non que non que non, que non se pide permiso, claro, como os decía, a mera participación nelas, a difusión, non de da convocatoria, eso pois pues, novamente, retuitear, colgar no Facebook a convocatoria, etc. incluso a, a a difusión deste de tipo de convocatorias si e despois hai desórdes públicos vai a levar, eh, eh, a a criminalizar, a a, a multar a persoa que os convocou a persoa que o difundiu. Por exemplo, se a CIGA eh, eh, convoca unha manifestación e desa de esa manifestación hai pues, elementos incontrolados, digamos, non que eh, realizan actos de desordes públicos, non só se pena a esas, se criminaliza esas persoas, sino tamén a propia organización. Non? Ben, isto nos dá un pouco a, a idea non do que, do que, bueno, do que temos en, encima. bueno, a participación con, en alteracións de seguridade de ciudad, con capucha ou casco, por exemplo, pues unha manifestación de motoristas, por exemplo, sería unha infracción moi grave. Eh? Pero claro, se si van en moto, terán con casco, non? E se si van con casco, se están tapando eh, a cara, non? A perturbación, a perturbación de actos públicos, espectáculos deportivos ou culturales. Isto tamén se convide en infracción administrativa. Por exemplo, por tanto, ir a manifestarse a un mítin do partido do goberno, Eh? Se si provoca unha alteración no funcionamento deste mítin, claro, claro que a provocará, eh? pois tamén será unha infracción administrativa. ¿no? Todo isto que fixeron, pois, pues, novamente, non, as persoas afectadas polas preferentes nos mítins do Partido Popular, pois pues, tamén eh, é penalizado. ¿eh? A perturbación da Seguridade Ciudadana que se produzca con ocasión de reunións frente a sedes do Congreso dos Diputados, Senado e Asambleas Legislativas das Comunidades Autónomas. Ainda que non estean reunidas, manifestarse ante o Congreso será sanción moi grave. ¿eh? eh, provocación de incendios na vía pública eh, queimar uns neumáticos para impedir pasar eh, a, aos coches sanción moi grave eh? impedir a calquera autoridade empregado público ou corporación oficial o exercicio lexítimo das súas funcións ou o cumprimento ou execución de acordos ou resolucións administrativas e judiciais. Impedir un desaúcio. ¿Eh? impedir un desafrizamento sería novamente sanción moi grave. Bueno, e así poderia seguir durante un borrato porque hai da, da orde da orde de 50 e pico sancións. Algúnas non teñen nada que ver coa protesta social, por exemplo, fumar un porro na rúa, eh, 1000 euros A partir da 1001 euros entre 1000 e 30000 euros. eh. O tabaco por ahora non, ou exercer a prostitución na rúa que tamén, eh, ten. Pero tamén xogar o fútbol na rúa. Eh, estará eh, sancionado, eh? Si, pro xogar o fútbol na rúa se si provoca eh unha alteración para uso da da vía pública por parte dos demais, será sancionado. O sea que te de cuidado co os vosos fillos, en eh, fillas. Sí, los... Gravar os corpos de seguridade do estado tamén está sancionado na Loba lei de Cor de seguridade. Se Sempre cando, bueno, dice a lei, pues poda ser perigoso ou potencialmente perigoso En fin, gravar está proibido Por tanto, é un, un se quita non un instrumento a ciudadanía para poder defenderse frente a posibles abusos por parte das forzas e corpos de, corpo de seguridade